3. Este é o vídeo da Asamblea de Cooperación pola Paz para os nosos amigos de Agareso no seu 10º aniversario. Como definirías a xente de Agareso con 3 adxetivos? ¿Haga qué? A ver, que calificativo lle podo poñer? Mira. Solidaridad, compañerismo y comunicación. Que saben enseñar y no pierden los nervios y la paciencia, ya que con nosotros eso es bastante imposible, pero lo conseguiste. Comprometidas, críticas e valentes. Son frikis. A ilusión coa que viven é que te acabas contagiando, non? Diría que son moi comprometidos. Son moi creativos e creativas. Es una institución comunitaria, solidaria e responsable. E eu tamén diría que é constructiva, é dicir, unha das primeiras que naceu sabendo que se querían comunicar eficazmente tiñan que traballar en rede, e o sigue demostrando traballando conjuntamente con outras entidades. Son xente comprometida, sociais, inclusivas. Precaria, como ahora en la sociedad en la que vivimos. Afectuosa, moi cercana, que o pasamos moi ben. Implicados en todo o que fan. En segundo lugar, traballadores. En terceiro, moi bons compañeiros. Pero para mí es la honestidad, la sinceridad y ser apasionados en su trabajo. Comprometidos, mierda. É xente honesta, é xente comprometida e é xente interesante. Pero te son traballadoras, sí. E motivadas, xente activa, disposta a currar en todo momento, que poucas veces teñen un no por resposta. Unhas persoas comprometidas, tolerantes, críticas, creativas e innovadoras. Son entregados a su labor de cooperación. Te van aí coa cámara e coa radio e... Bueno, e fan espectáculos así, sabes? A veces poñen os programas que graban coas rapazas, os poñen aí, bueno, nas plazas e así. Son adxetivos, non? Profesionais, sensibles e innovadores. Son xente comprometida, xente solidaria e xente riquiña. As rapazas e os rapaces, sonche boa xente. Comprometidos, moi eficaces e, sobre todo, moi buena gente. Cal crees que é a súa maior virtude ou o seu maior defecto? Súa maior virtude, seguramente, o seu compromiso. Destacaría a súa profesionalidade e a positividade cando traballan cos alumnos. Yo diría que es el buen rollo que tienen. Súa maior virtude é a súa humanidade. A importancia tan clara que tendes, o interese do que tendes a comunicación para o desenvolvemento e para a transformación social. Diría lo perfeccionistas e los profesionales que son. A mellor virtude é a capacidade de transmitir que ten. Son moi entusiastas e entusiastos. Innovadoras, creativas, moi resolutivas. Que son estupendos traballando en equipo. Es la empatía que tenéis con el participante porque lo hacéis sentir genial durante las grabaciones. E ademais sempre con moi bo humor. Son compañeros de viaje, son compañeras de viaje, son compañeros y compañeras de sueños también. Esa es una de las mayores virtudes que yo he podido descubrir y encontrar en Agareso. El defecto, bueno, no sé, creo que vive muy lejos, ¿no? E o defecto... Podría contar varias cousas. Sen dúbida que sodes casi todos periodistas. Que son, pois un pouco cabezotas, pero... Quizás lle falta salir un pouquiño máis neste momento da súa zona de confort. Que están en todas partes. Unha xuntanza, ali están. Calquera curso, ali están. En todos os proxectos, Agareso sempre. Hai que recopilar as facturas todas, pedir recibos, gastar os cartiños, das dietas e justificar todo perfectamente, que isto... Sabemos que esta es la pregunta trampa y no la vamos a responder. Que aprendín con Agareso? Con Agareso non aprendín, medrei 4 cuartas polo menos. Pois moitas técnicas de traballo, ferramentas e ideas para facer na aula, non? O coñecemento do alumnado, de como pensa ante determinadas circunstancias. Lle ensinan os mozos e mozas a como transformar a sociedade usando as tecnoloxías. E isto gústame especialmente porque no ensino seguimos tendo unha visión moi negativa das novas tecnoloxías, dos perigos asociados, e eles danlle a volta deste xeito fabuloso. Esa visión da cooperación para o desenvolvemento que ten que estar moi vinculada á comunicación, porque senón non seremos nunca unha masa crítica para facer un cambio real ou para comunicar outros xeitos de facer as cousas. A importancia de que sexan as propias persoas as que trasladen as súas historias, as que as conten coa súa propia voz.
E tamén que con recursos que temos ao noso alcance, como un teléfono móvil, podemos enviar mensaxes moi potentes ao resto do mundo. La incidencia política. 2. El empoderamiento de las comunicaciones que ha permitido que toda la región centroamericana logre formar y formular una buena plataforma. A que máis eu creo que me sentí menos sola en todo o que é o traballo de como aprender a comunicar, que o que comunicamos, que mensaxes, etc. Así que, bueno, dende aquí dou as gracias a xente de Agareso por ese acompañamento. Se vos preguntara, cambiaron moito nestes 10 anos? Pois eu creo que é xusto para ser millores, pero non tanto como para perder os seus principios. E sempre fostedes moi coherentes. Comunicadoras, jornalistas, ilusionadas por ser coherentes coa súa profesión e poder comunicar, facelo con calidade. Creceron e fixeron moi ben, cada día son máis e cada día traballan en sectores máis diversos e están aportando un montón ao sector. A verdade é que non entendemos a coordinadora sin Agareso nestes momentos. Aportaron unha perspectiva diferente, con enerxía e positivismo. É moito máis doado, coordinar con eles, unha estructura máis profesional. Juan de Sola, por exemplo, ten moitas máis canas das que tiña cando empezou. Que los de Agareso son geniales, gracias por estar con nosotros y que nos explicaron nuevos temas. Un beso. Y que Agareso es Óscar. Hemos compartido mucho trabajo y muchos sueños en Centroamérica. E xa che digo, lévome moi bo recordo. Y que estamos encantados de poder contar con vosotros. ¿Qué más hay que decir? No fondo, son moi maja, son majos. Moitas grazas, Agareso. Queremos desearle ¡Feliz aniversario, Agareso! ¡Parabéns! Bueno, pois lo teremos que celebrar, non? Que cumprides 10 anos. Pero non podedes beber. Bueno, están un instante. Faremos unha excepción. Un brindis por Agareso. Sí.